absolutamente nada. E agora estamos na situación que estamos. Sabedes cual é o problema nos hoxe? Primeiro problema, que temos unha deuda que non somos capaces xa de pagarla. Que temos moito problema. Porque todas as medidas que tomaron estes señores, como xa se dixo aquí contra a crisis, son medidas de chirigota, son medidas para facer rir a xente. Cando o tío dice que hai que comer carne de cuello, bueno, veu naquelas navidades dicir comer carne de cuello, pero se a partir daquele momento mira que caso lle vai a xente que disminuiu o consumo de carne de cuello, que se non se podía traer corbata porque se gastaba moito aire acondicionado, que se o tema que xa citou líquidos 400 euros, agora veñen cun plan para os ayuntamientos, moi ben. Nós estamos de acordo, con que está de acordo que se fagan obras nos ayuntamientos, con que está de acordo que se gasten cartos nos ayuntamientos en facer obras de produto para todos os veciños e para que os veciños teñan unha mellor calidade de vida. Pero non se ese plan do presidente Zapatero pomoslle dúas pegas. Unha pega primeira é que ca rapidez que quixeron, porque sabedes que ese plan non foi inventado para resolver os problemas dos concellos, ese plan foi inventado para coller xente do paro e disminuir as listas de empleo e que cando se saque a relación dos parados que hai non sea tan grande.